Continuamos neste Vigo a debate. A verdade é que quero avanzar nos temas, pero ou queres apuntar algo máis a fin das pensións? Ou avanzamos? Sí. Tambén quería contestarlle un pouco a Xulio. É verdad que se está creando máis emprego, pero non é un emprego estable o que se está creando no Estado español. Eso que quede claro, decir que estamos... Mira, hai un problema, e aí sí que ten un gasto importante para a Seguridade Social en este momento, non? E é que estamos habituando a que a xente traballadora, a non ter estabilidade no emprego, ou non ter estabilidade, se vai ao paro con máis facilidade que se iba antes. Porque aquel emprego que nos tiñamos, que entrábamos a traballar en unha empresa con 14, con 15 anos, digo, porque falo no meu caso, e que me subilei con 65, deso non existe. Porque foise eliminando pouco a pouco. Ese mundo morreu. Bueno, non vai volver. Pero ese mundo é o que nos temos que achegar para que podamos ter emprego estable. E temos emprego estable se os gobernos tamén se preocupan, e poño o exemplo de Vigo, que non lle boto as culpas ao PSOE en este caso, senón a todos os gobernos que pasaron, pues, unha cidade que era industrial, que se siga mantendo como unha cidade industrial e se traballe para eso. Sin dúbida. Que non se está facendo. Porque non se está defendendo como se ten que defender. E ese é o problema, e o vemos aí na situación de Barreras, na situación de Vulcano, bueno, de como quedou o sector naval nesta cidade. Pensamos algún realmente que Vigo dentro de 10 anos ou dentro de 15 anos vai a vivir do turismo? Se estamos pensando en eso, estamos moi equivocados. Deso non imos a vivir na nosa cidade, porque nos faltan moitas cousas. É verdad que o temos que ter en conta, o tema de turismo, pero Vigo naceu como unha cidade industrial e debería de seguir sendo unha cidade industrial, porque foi como se colonizou, ademais, como cidade industrial. Daqui non somos todos vigueses, agora somos vigueses, pero viñamos de fora, de Lugo, de Ourense, tal, a traballar a Vigo, porque Vigo era que daba, era un motor industrial de Galiza. E iso non existe, Xulio. Cada vez menos. Xa Coruña nos está adiantando. E iso é fastidiado para unha cidade que tuvo aí un gran impulso. E logo, co tema das pensións, independentemente de como fora o acordo, está claro que donde ten a discusión é exclusivamente no tema de dopar as pensións aí tal, para que ao final se teña que pagar. Que é algo insustificante por parte dos empresarios e que non se entende porque votan... porque se poñen desa maneira. A min o que me preocupa é a situación que está xenerando o debate das pensións durante tantos anos, porque ao final se está criminalizando as persoas que están xubiladas. Oye, eu leo os medios de comunicación e moitos artigos de opinión como que ganamos moito, como que non sei que, que nos estamos fastidiando o futuro a xente nova que está traballando agora, cando esa non é a realidade. Esa non é a realidade. Antes o decía aí o compañeiro, é dicir, nos cotizamos para ter ese dereito. E cotizamos moito, ademais. E iso é o que se debe de preservar. E por iso é polo que temos que seguir traballando e tamén asegurar ese futuro para xente nova, xente que en este momento está no emprego, que tamén é a que está facendo un esforzo para que nos podamos cobrar esa pensión. Igual que nos fixemos o esforzo para que a cobraran outros, por iso que tamén os temos que proteger e ben protegidos, pero tampouco criminalicemos, porque moitas veces, e eu eso cheguei a ver incluso por xente que forma parte do goberno, dicindo, claro, que se cobra moito, non, só hai que salir á rúa e preguntarlle a xente. Estes días veíamos como moita xente decía, oye, como lle vamos a pasar algo axuda aos fillos, non? Si non o que cobramos son 900, 700, 83 euros, é o mínimo que hai de pensión, que me digan a min, cando nos facemos maiores, e perdona, é dicir, tamén temos gastos, porque xa me gustaría a min ter unha seguridade social que me pudera atender, porque teño máis achaques que tiña cando tiña 20 tantos anos, non? Co cal teño que ir máis ao médico, e moitas veces, como non me poden atender porque tardan moito, non? E deso sabemos todos bastante, pois temos que ir a un médico privado. Ou empezamos a ter 75, 80 ou 85 anos e como temos calidad de vida, pois temos que ter unha persona de axuda, porque os fillos xa non poden axudar porque teñen que traballar tamén para poder vivir eles a súa vida. E iso significa que igual temos que pagar unha persona para que nos atenda na nosa propia casa. E iso ten un coste.
Y a mí que me digan que con un salario medio de pensión de 1.300 euros, que todo eso se puede hacer, que me digan, porque estamos hablando de 1.300 euros brutos. Y a partir de ahí hay que hacer los recortes que ten Facenda o cousas sí. de gastos que hay. A verdade é que é un tema moi interesante, pero quero un pouco variar tamén o debate, irnos a temas máis locais, porque se está falando moito agora mesmo de esa prolongación do túnel de Porta do Sol ata Torrecedeira, finalmente, que non se queda aí no inicio da Rúa del Duallen. Por lo tanto, hai que elevar o coste, creo que son 3,2 billóns de euros máis, por lo tanto, esta hora se irá a máis de 20, ver que pasa con esos restos da muralla de Falperra. A ver, Oria, a ti que te parece? Crees que é un acierto alargar y que empiece Duallen en Torrecedeira. O si te gusta la petralización que estás viendo en Puerta del Sol ahora mismo. A mí no me gusta. ¿A ti no te gusta? A mí no me gusta. Pero es una, es como todo, una percepción muy personal, ¿no? A mí hay cosas de Vigo que me gustan mucho y hay otras cosas de Vigo que no me gustan nada. Sí. Esta, en este caso, no me gusta. Yo lo que quisiera quisiera inspirar en este tipo de reflexiones que nos hacemos en esta mesa y en otras muchas mesas en torno a Vigo, es la necesidad de que este tipo de actuaciones que modifican la ciudad en muchos sentidos cuenten con un consenso el más amplio posible. Es decir, no hay que apelar al, bueno, esto lo hago yo porque sí. Porque me parece buenísimo, es decir, el despotismo ilustrado en materia de ordenanza municipal, es decir, dejarme a mí pensar y dejarme a mí calibrar qué tipo de ciudad quiero, que os aseguro y os garantizo que va a ser una ciudad cómoda, confortable y de gran y muy, muy agradable de vivir. Yo, que soy de fuera, como vosotros sabéis, y que vine hace muchos años, pero procedo de otros puntos de la geografía española, entiendo que Vigo es una ciudad maravillosa para vivir. Yo no me arrepentiré jamás y creo que es lo mejor que he hecho en toda mi vida. Es decir, hasta aquí hemos llegado, me voy a Vigo. Pero también creo que es necesaria más participación ciudadana para determinar y definir qué queremos de Vigo para los años venideros. Por tanto, este tipo de actuaciones muy fuertes desde el punto de vista urbanístico, ¿no? Y económico. Sí. Pues hombre, yo creo que hay que hacerlas, vuelvo a repetir, tratando de involucrar en esta situación el máximo de los colectivos ciudadanos posibles. Es el mismo razonamiento que podemos aplicar a las pensiones. Y ahí lo dejo, como decían en las películas. Ahí lo dejo. Manuel Pérez. Sí, vamos a ver, no entro ni siquiera en si me gusta o no me gusta. Participo del buen sentir y de la sensatez de Manu Río. Y yo creo que estas cosas tenían que negociarse más, y dirá Julio. Pero si tenemos los 70.000 votos, ya, pero bueno, pues teñas os que queiras. Penso que una cosa es darche a representación dos cidadáns para gestionar a cidade e outra cousa é o despotismo do que se fai gala ilustrado, sí, sí, por supuesto, ilustrado, porque ademais falamos un inglés fluido, entonces é ilustrado. Evidentemente, a prolongación hacia Torrecedeira, que era unha postura que penso que defendía o Partido Popular desde sempre, a mí antoxáseme que era absolutamente necesaria, e dou unha razón fundamental. Si a saída e entrada de ese túnel de El Duallen, do paso subterráneo, se non queremos chamarlle túnel para que non nos choque demasiado, se fai no Paseo de Alfonso, que para min é o punto máis bonito da nosa cidade, pois nunca será peatonal o Paseo de Alfonso, primeira medida. O que vamos facer é un pan que vai ser como moi amargo. Entón, o lógico sería que chegaste hasta ese punto. E agora ven o tema desos restos da muralla que se toparon, pois, chico, ou non se pensaron ben as cousas, ou non se fixo análisas, como se chaman, as calicatas necesarias para ver o que había aí debaixo, ou senón, supoño que técnicamente hoxe poden facerse moitísimas cousas e habrá que buscar unha solución. Insisto, a min parece, o que non me parecería ben é que entrada e salida do túnel,
fin, do paso subterráneo sexa xustamente no paseo de Alfonso. Destrozar o paseo de Alfonso, con ademais teria que levar pois unha especie de pantallas para por razón de seguridade, lógicamente, sería desfacer un dos que para min é un punto fermoso, digo fermosísimo da nosa cidade. Xulio. Vamos a ver, eu, por suposto que valoro de unha maneira enormemente positiva todos os avances que supoñan peonalización da cidade, que supoñan peonalización sin excluir radicalmente os automóviles. Sin excluir radicalmente os automóviles, que é algo que ao millor dentro de 10 anos nos estamos plantexando, de que no centro nin siquiera entren os eléctricos. Pero nestes intres, creo que para Policarpo Sanz lle vai a vir moi ben que volvan os automóviles en algún momento. En canto á vida de esa rúa, que era unha rúa absolutamente crucial na cidade, e que ao millor agora perdeu un pouco deso. Pero que os avances me parecen enormes en peonalización. Temos, ademais, por primeira vez unha praza en Vigo, unha praza de dimensións considerables. Por iso eu valoro moi positivamente o da Porta do Sol. O conquerir que Vigo, que era unha das cidades, das boas e bonitas cidades do mundo, xa non de España, do mundo mundial, pois que teñamos unha praza é algo a saudar enormemente. Que algúns nos gustaría ver de tal e cual, de acordo, non rematou a reforma da Porta do Sol. A mejor, simplemente. Sí. Que a mí me parece, el panorama, cuando entro ahí, me parece desolador. Pero é que eso lle pasa a todas as prazas maiores de todas as cidades do mundo. Sí. De casi todas as cidades do mundo. Pero é que a reforma non rematou. Faltan os elementos móviles. Ya, o que vai a ser o pouquiño de verde, porque non pode ser moito. Teñen que ser no absolutamente móviles, precisamente para que poda ser tamén a praza das manifestacións, a praza dos concertos, a praza da vida peonil. Sí. Pero vai haber uns elementos móviles que van a contribuir a unha decoración e a facer máis amable ese espacio. Ojalá tenga razón. Vai a ser así, está aprobado o presuposto para esos elementos móviles que van a ser móviles precisamente por esa razón, porque hai momentos en que a praza necesitará estar libre de problemas para concertos, manifestacións... Sí, tiene razón, pero eso es como amueblar o no amueblar, es decir, hacer unha plaza que sea unha superficie absolutamente, inmensa, porque es muy grande y tal y cual, absolutamente desnuda. Y luego poner cositas. Vamos a tener un concierto de rock and roll, vamos a poner chucu, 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 vamos a tener no sé qué, vamos... Quiero decir que eso, yo no creo que eso haga plaza, como en el concepto tan bonito que tiene la plaza, ¿no? Como un centro de reunión, como lugar de encuentro, como, digamos, el epicentro de la vida ciudadana. Como árbol, pues yo creo que como importante árbol, de que vaya a ter as dúas cousas. Pero bueno, en todo caso, falábamos do túnel tamén. Sí, falábamos do túnel e, obviamente, que hai que saudar enormemente o que una con Torrecedeira que se resolva un problema importantísimo de encaixe para toda esa parte da cidade co centro. Sin que desapareza o paseo de Alfonso, en absoluto, fundamentalmente vai a ser peonil, eso sin a menor dúbida. A min o que me asombra é que unha vez que se encontraron os restos históricos, e o alcalde xa o ten dito repetidas veces, o patrimonio histórico é o primeiro. Aí non vai haber problemas, non vai a ter problemas coa Xunta nese sentido, porque o patrimonio histórico, o resto da muralla, etcétera, etcétera, vai a manterse e terá que encontrarse a mellor solución. A mí o que me alegra por ser vigués, por querer a cidade, é que teñamos unha situación económica tan positiva, tan enormemente positiva, por primeira vez en moitísimos anos deste concello, é que calquer solución que tendamos positiva para ese túnel vai a ser posible económicamente.
Hay que encontrar a mellor solución técnica de manter o patrimonio histórico e encontrar a mellor solución para que Torrecedeira encaixe con el Duallen a través de túnel con unha parte de superficie ou non, etc., con un paseo de Alfonso fundamentalmente peonil. E o asombroso é que hai os 3,2 millóns ou os que seixa necesario poñer enriba da mesa, porque os hai, porque a situación económica é tan positiva, que se pode conquerir. Entón, eu creo que eso é o que sinte a maioría da cidade, unha maioría enorme que, por suposto, valora a humanización da cidade e o proxecto de transformación da cidade moi masivamente nesta cidade, aí están as enquisas e as votacións electorais para decilo. Manu, o sinto, pero están aí, están aí. Eso quere decir que hai unha identificación con ese proxecto transformador e felizmente pode seguir adiante ese proceso transformador. Sí. Bueno, vamos a xa a Serafín tamén que... Bueno, ainda que se xamos minoría, tamén temos dereito a opinar, sí, e tamén temos dereito a disfrutar da cidade. Non? Entón, eu creo que... Bueno, porque parece... Moitas veces, cando ves por aí os medios de comunicación, a televisión e tal, cando sale o noso querido alcalde, da sensación de que está Vigo está para ese 70% dos votos, que non está para o 30% de tal, non? Perdona, son un pequeno apunte, pero é que quero que teñades en conta o PP, o Bloque, todas as forzas políticas, de que moitos que confesan que vos van a votar están moi de acordo con ese alcalde e con ese proxecto transformador da cidade. Vale. Moitos dos que incluso os van a votar, sí, están de acordo con ese proxecto transformador. Vale. Tedio en conta, porque non vos metades co vosso propio electorado. Estamos en perigros, vigueses, entón. Pero bueno, Serafín, non, vamos Serafín, a ver, non, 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 que estou agora que a palabra. Xa te deixo para, mira unha cousa. Sei cidade, que son polémico e ao final abro... Cidade, tuvo, eu penso que esos foron os hados celestiais os que mandaron este equipo de goberno a este alcalde. De verdad que somos afortunados. Bueno. E non me esquezas que vivimos nunha cidade fermosa. Por suposto, por si alguén non entendeu, debo aclarar que falo en clave de ironía, lógicamente. E moi orgullosos, ademais, de ser vigueses e viguesas, e eu creo que eso está por riba de todo, polo menos no meu caso, non? En algún momento tamén xa os meus propios compañeiros e compañeiras me dicen non se xas tan localista, é dicir, un non é que se xa localista, senón que un pode querer a súa cidade porque, bueno, en ela viviu, disfrutou e disfrutamos moito antes de que chegara o alcalde actual, eh? Tamén disfrutamos moito, os vigueses e as vigueses. Mira, eu... O que me chega agora co tema do túnel, bueno, primeiro que nos fomos dos primeiros a quitar de que había que peatonalizar o tema da Porta do Sol e tal, cando estaba gobernando ou co-gobernando en aquel momento, non? Era unha das posicións que ademais tiña unha compañeira do BNG e en algún momento no pleno incluso o propusemos, non? Co cal, en eso sí que sentimos unha verdadeira satisfacción, porque todo o que sea peatonalizar a cidade e quitar os coches, desde o noso punto de vista, é positivo, e así o fixemos en zonas como foi o Calvario, como foi a Plaza da Independencia, non? E cuidado que non tuvimos moitas revueltas, porque sí, fixemos aquelo, e eu decía logo a xente dali, non, se non estades de acordo, e eu salgo alcalde, bueno, pois logo cambiamos, non, se queredes. Non, no, xa non quería a nadie, porque logo se deu conta todo o mundo que cando unha cidade está máis humanizada se vive moito mellor, non? En ese sentido, todo ben, non? Eu, por suposto, que estou de acordo contigo, decir, algo de verde, eu creo que non lle viría mal, porque senón sí que se fai como unha plaza aburrida, non? E nós non somos unha plaza de Castela, nin somos unha plaza de Andalucía, senón que somos unha plaza do norte, do Estado, e sí que é importante que o verde, que vai con nós, con o noso sentimento, que florezca, que este aí presente. Eu o que non teño tan claro, ou bueno, agora o teño clarísimo, de que era innecesaria o tema do túnel. E digo que era innecesaria porque fomos capaces de comprobar en todo este tempo que se estuveron cas obras de como a xente circulou perfectamente en Vigo, non tivemos ningún problema e se podía disfrutar perfectamente peatonalizando o tema do Paseo de Alfonso e a Porta do Sol e non meternos en unha obra que ao final, inda por riba, nos trae complicacións. Porque é verdad que trae complicacións? Porque quen non sabía, que vigués non sabía...
que por aí había sacementos, que había muros, que había tales, ou se sabía, non? Eu vou a máis. Decir, eu creo, e non sei se o Concello ten algún estudio, que posiblemente sí, de que teríamos que derribar o Concello para recuperar o Castelo de San Sebastián, que me parece algo importantísimo. Imagínate que bonita sería a cidade, porque eu a disfrutei antes de que estivera ese edificio, non, que en este momento xa está anticuado, e ao mellor o podíamos aproveitar para facer unha recuperación real do que é o noso patrimonio. Eu non sei o que se vai facer, haberá que facer caso do que digan os técnicos, do que digan os técnicos de arqueoloxía, como se vai a quitar eso, como se vai a recuperar, pero o importante en Vigo é recuperar o patrimonio. E aí sí que estou de acordo, e iso ten que ser en consenso co todo o mundo. Hai que escoitar a todos. Hai que escoitar aos partidos políticos. Descuberto se non se fallo tú. Hai que escoitar aos partidos políticos que están no Concello representados, pero tamén hai que escoitar o movimento veciñal. A xente tamén que leva moitos anos vivindo en Vigo e que ten coñecemento. Eso é importantísimo. Hai unha cosa que, desde logo, ninguno dos cotos que estamos aquí somos culpables, pero que é verdade. É dicir, eu o outro día pasé por unha zona de Vigo e me encontré un tranvía, hai un tranvía en Castelao. Exactamente, a la avenida Castelao hai un tranvía. Claro, los que hemos conocido el tranvía de Vigo, los tranvías de Vigo, y los que hemos conocido los tranvías que iban de Vigo a Bayona o a Gondomar, ese tranvía nos parece una ridiculez, porque no tiene nada que ver con esos tranvías, nada, absolutamente nada, yo no sé dónde lo han sacado, es una cosa horrorosa. De Portugal, de algún lugar de Portugal, sí, pero además es que con una numeración que aquí no existía. Claro, aquí estaba... Para poner eso no pongan nada, porque no recuerda, no solo no recuerda la tradición tranviaria de una ciudad que fue efectivamente uno de los referentes. El elemento vertebrador de la ciudad. Exactamente, y un elemento vertebrador de la ciudad. No lo recuerda nada, sino que parece que lo ridiculiza, parece que hace un chiste de esa situación. Por eso yo pienso y digo que este tipo de cosas hay que tratar de consensuarlo con la mayor parte de gente posible. Porque hay gente que dice, pero bueno, vamos a ver, este tranvía es de coña. Es lo mismo que, con todos los respetos y con todo el cariño del mundo, un barco en mitad de la ciudad, pero ¿qué pinta un barco de ese tamaño en mitad de una ciudad? Que una hermana mía cuando llegó a Vigo dijo, pero bueno, el puerto está por ahí. Dije, no, hombre, esto es un barco que está en el centro de la ciudad. Quiero decir, monumentos, temas ornamentales, cosas que realmente hagan memoria histórica de Vigo, hay que cuidarlos, y hay que cuidarlos mucho, y hay que cuidarlos con mucho tacto y con mucho afecto, para que no se cometan disparates como los del tranvía. Sí, has dicho que el tranvía era de coña, no, hombre, el tranvía está en Colla. Sí, pero además tiene un aspecto caricaturesco. Y el barco también. A mí el barco me gusta, pero no la ubicación. ¿Dónde está? No, pero no la ubicación. No la ubicación. Es decir, un barco me parece un barco que además precioso. Saca perspectiva a la avenida, claro, Castelao, y que ahí lo que tenía que haber barco, era un túnel. Que, como recordaréis, y tú lo sabes perfectamente, trajo una cierta polémica a la hora de colocación. Hubo un movimiento vecinal que se opuso y tal, hubo líos. E inmediatamente despois houve eleccións e o barrio de Colla votou masivamente o alcalde que defendía ese barco. Que eu o defendo, non porque o defenda o alcalde, o defendo porque o tema do barco é que sale permanentemente. Non sei por que, pero sale permanentemente. Un pulpo como animal de compañía. Pero... Eu propoño que fagamos unha enquisa e preguntemos. Calquera de Vigo, en calquer sitio que lle busques do porto. Está ese barco e non o ve... O ve o 5% da xente que o ve e o disfruta donde Tienes está. Tienes probablemente razón, pero donde está ¿Qué mellor ahora homenaxe tampoco sirve para nada? De decir que esta é unha cidade tan mariñeira que hasta temos os barcos nunha rotonda, mira, porque presumimos deles. Que mellor idea que esa? Yo creo que no, eu lembrome que as televisións se asustaron inicialmente cando apareceu o barco por ali. Mira, cada vez que paso, paso con moitísima frecuencia... Síntome orgulloso de que o barco esté aí. Pues bendito e felicito al alcalde por elo. Bueno, pues e así eu... o fai unha gran maioría desta cidade. Ya, sí, el 70%. Bueno, pues pero non é real, eso do 70%. É máis, porque en valoración é máis.
Pero non é real. Manolan positivamente Julio. O alcalde moito máis de 70. Non estamos aquí. A xente que ti falas claro, non coincide, Julio, non é que mesmo que falo eu. Hai moita xente que o mellor vota Partido Socialista. Claro. Porque por simpatía o alcalde... Por outras cuestións, pero non polo barco. E, sin embargo, non está de acordo co barco ali. Por suposto. Claro. Yo lo que sí es verdad es que en ese sentido, y también ahí hay que hacer participar a Xunta, Vigo tiene una oferta de museos bastante corta y poco activa y poco atractiva. Yo soy de los que siempre he pensado que Vigo lo que te tiene que tener es uno de los grandes museos navales o de contenido marinero, sí. De contenido mirando al mar de toda España. Y no lo tiene. Ese barco, a lo mejor es donde estaba, era por ahí, con el gasolinero famoso que también... Sí. Todas esas cosas. ¿Por qué? Bueno, pues porque esta ciudad estamos acostumbrados a que se haga a pálpitos, a empujones. Y ahí ten moita razón, porque sí que nos falta. Antes falábamos de patrimonio, e é verdad que non cuidamos o patrimonio da ciudad, se diga o que se diga, pero tampouco cuidamos a cultura, e aquí tamén hai un movimento cultural moi importante. Claro que sí. E, en cambio, as cousas, como a cultura non dá votos, dá igual, que se invirta máis ou se invirta menos. Pero claro, esas son opciones políticas de cada uno. Y eso no tiene nada que ver con que votes. Hable de la presencia de los submarinos alemanes durante la Segunda Guerra Mundial en las aguas de Vigo, no es un museo naval. O que no hable de los barcos de corso de los tiempos de Carlos III, que tenían patente de corso. Es decir, ese tipo de cosas. Tivemos aquí grandes fotógrafos e non somos capaces de recuperar. Temos o arquivo Pacheco aí, que iso é historia viva da nosa cidade, e eu, que me gusta moita fotografía e entro continuamente ali a ver se son capaz de recuperar algo, é imposible. Hay algo que yo le sugeriría al alcalde es, vamos a ver, y lo digo con el mejor ánimo y con el máximo respeto. Yo creo que Abel Caballero ha terminado la etapa en la cual ese populismo simpático que ha evidenciado muchos casos, yo creo que ya ha terminado, ya no hace falta. Esa etapa ya no vale, ya no sirve. Ahora lo que hay que hacer es, él que tiene capacidad, tiene posibilidades, tiene recursos, tiene una inmensa mayoría de votantes que le respaldan, debe empezar a rescatar y a recuperar la tradición, la cultura, el... de una forma seria, de una forma rigurosa, de una forma constructiva. Se acabó la etapa de aparecer por... digo yo. Bueno, es que tengo que terminar, se explico. Julio. Quería decir que no tema cultural sí que creo que tenemos un abondoso campo donde trabajar, sí, déjame claro. Decir eso. Bella. Tenemos un donde trabajar ahí. Manu, no te esquezas do Museo de Mar, que aunque o leve a Xunta, es un museo bastante aceptable. Bueno. Pues é un museo bastante aceptable, ainda que o leve a Xunta. Con isto temos que rematar xa que me tiran das orellas. Así que agradecermos, como sempre, aos dos Manuel e tamén a Xulio e Serafín que estivéis hoxe con nos. Un placer. Gracias. Igualmente. E la semana que viene, máis Vigo Debate, os esperamos. Adiós.